Total, en todo caso, bueno, dicía que espero que voten que sí, porque, claro, que nós somos os ocultos seres son sí, pero aparte disso, eu voume parar, cando teña tempo, a facer un estudio das mocións que presentamos nós. E ustedes votaron que non, e as propostas que presentaron ustedes, é que nós votamos que non. E verase quen é o do non e o do sí. O que non lembro de ninguna proposta que nós presentáramos que ustedes aceptaron. Pero é que máis? Que ainda incluso máis de leal democráticamente falando. Cando temos algunha proposta que usted sabe que non pode votar que non, usa os subterfuxios legais e convirte a moción nun robo para non ter que mollarse e ter que votar. Que votar o que nós propoñemos. Debe parecer, non sei, un insulto, unha cousa despreciable, poder aceptar a proposta que fai un grupo de oposición que colle, informe xurídico, a lei que ustedes mesmos fixeron polos madriles, e venga, fuera, a convertir a moción en robo para que os veciños non saiban ou non vexan que usted é capaz de aceptar unha proposta, neste caso, de oposición. O sea, que fai a trampa e nunca me dúo. Pero vamos ao caso, que é un caso bastante, por menos para mí, que ten bastante importancia. Ven de presentarse a todo o bombo e platillo o que ustedes mesmos chaman actividades de promoción da muller. Cuestión que nós, por suposto, nunca nos oporemos a que se presenten calquer tipo de actividade de promoción de calquer colectivo, e máximo, cando se trata un colectivo que ten tantos problemas como é o caso da muller. O problema é o tipo de actividades que ustedes propoñen. Desde o momento que se chama actividades de promoción da muller, estamos supoñendo que as actividades están destinadas, orientadas ao tipo de muller que queren promocionar, por así decir. Entonces, ese é o que nos preocupa, cando menos dende o BNG, supoño que os nosos 600 votantes, que non son moitos, 599, non quero exagerar, que non son moitos, pero bueno, son uns cuantos, que nos preocupa ese modelo de muller que, insisto, que desde a alcaldía, supoño que si é desde a alcaldía, se intenta... Bueno, se non temos micro, encima estamos falando, encima funcionan os móviles, é que non sei que facemos aquí. Non, a 547, perdón. Non tienen a 547, por eso. Bueno, podo seguir ou... Porque hai un erro, non? Ou vamos tomar un café? Hai un erro, que hai un erro, creo que... Hai un erro na orde do día, no número de registro. Pero bueno, eu creo que a que se quería traer era esta. Esta, vale. Bueno, sí. Nosotros non temos unha moción. Sí. A ver, que se verá. Aí, correi. Da que? Da nacional? Non, da nacional. Bueno, siga usted. Bueno, non sei se un día. Bueno, igual. Entonces usted con facilidade, que en todo caso, non interrumpimos, supoño... Hablamos entre nós, pero non interrumpimos. Siga. Usted ven a min cara de tontas que se curas, que me chupo o dedo, que caíndo unha Niñe permito que me falto ao respeto. Niñe permito que me falto ao respeto. Pois parece, Bueno, pois niño permito. Parece bastante. E se quero que avise... Como temos a ventaxa, como usted mesmo dice, que se gravan os plenos, pois se parece que a ver quen lle parece que lle falta respeto ou usted a mí. Pois hai un pedazo que miren a través da cámara fiar tres frases continuas, ou ben por interrupción, ou ben por lo que sexas, non se me deixe. E logo usted presume de que deixe falar. Manda leche. Bueno, en fin, vou intentar seguir, porque eu ben vexo a seriedade que lle dá usted a este tipo de temas. Dicía, en todo caso, que cando menos a nós, na nosa modesta posición social e política, que nos preocupa que un concello como Outeiro de Rei intente promocionar ou promover este concepto de muller que se percibe do tipo de actividades que se programan. Creo que, claro, non é máis que ler o folleto. Estamos falando de cursos de elaboración de cestos decorativos, de cursos de costura para máis fillos, fillas, cuidado do horto, decoración do Nadal, pan e bollería, cociña do Nadal, etc. É dicir, estamos falando que se promoven un conxunto de actividades dirixidas á muller no concepto máis tradicional, máis rancio, máis antigo, máis conservador, propio de hai 50 ou 60 anos, moito máis que do momento en que estamos no ano 2016 en pleno século XXI. Estáse promovendo a típica muller que esteña na casiña, facendo a comida, cosendo a roupa, e sobre todo, se encima pode traballar uns cuantas horas para mellorar o salario, é moito mellor.
Non me poñedes esa cara de susto, porque eso penso neste momento, mitad da provincia, parte do país, que veo as actividades que estás propoñendo. Unha muller metidinha na casa que espera o seu marido cando chega a noite e xa con unha copa de veterano, como dicía o anuncio aquel, pues cojonudo, perfecto, vienen a tomar los vinos después de trabajar y bienvenido, que tienen la comida hecha y perfecto, que todo vai sobre rodas. A muller na casa, cosendo, se pode ser, facendo a comida, esperando a seu maridito que chegue a noite cansado de unha dura xornada de traballo. Iso xa é en si mesmo insultante para a sociedade en xeral, bueno, para a muller en particular, para a sociedade en xeral, pero que encima se vemos o que se programa e se pon por escrito o día 8 de marzo, o Día da Muller Traballadora, cando somos conscientes dos problemas laborais que ten a muller e todo o que se ocorre ao Concello de Outeiro é para celebrar ou conmemorar, ou chamemos como queiramos, o Día da Muller Traballadora, programar unha charla sobre a higiene da enfermedade ou algo así, non? Iso ten moito que ver cos problemas laborais e a discriminación continuada que ten no mundo do traballo a muller, ten moitísimo que ver. Vámonos ao 25 de novembro, capaz puxemos aquí un marcapáxinas a ocasión moi bonita, para decir, están morrendo dúcias de mulleres, todos os anos, asesinadas polos seus maridos, polas súas parellas, por único feito de ser mulleres. E o Concello de Outeiro conmemora o Día da Violencia de Xénero, o día que hai que concienciar o conxunto da sociedade para intentar pelear entre todos e entre todas para evitar ese tipo de cousas, e pon nun papel que vai conmemorar, como é, repartendo lazos e marcapáxinas, como é, bueno, con motivo da ocasión. Eu pareceme completamente indignante e completamente fora de lugar e que axuda precisamente, e aquí sí que de verdad quero ser moi cariño cas palabras, porque baixo ningún concepto quero faltar respeto a ninguén, nin acusar ninguén de nada. Pero se somos conscientes e temos claro que a única forma que hai de pelear contra a lacra da violencia de xénero é cambiando a mentalidade machista da sociedade na que nos criamos, e aquí falo en primeira persoa, na que todos que estamos aquí, todos e todas creo que nos criamos, se a única forma é concienciar a sociedade nun modelo de igualdade, este tipo de actividades o que fai é promocionar ainda máis as diferencias que hai, fai dar unha visión ao que é a mocidade, sobre todo aos mozos e as mozas, da diferencia que hai entre homens e mulleres e que hai que tratarlas por desigual. Este tipo de actividades, eu, de verdad que non quero faltar de respeto a ninguén, pero eu, se fora muller, sentiríame insultado. Pareceme que son insultantes. De feito, moitas mulleres así me comunicaron, que se sentían completamente despreciadas e insultadas, porque, entre outras cosas, se alguén fai falta un curso de costura, non creo que sean mulleres, precisamente. Pero, bueno, alá cada un ca súa filosofía. Nós o que propoñemos, intentamos, aparte de ser críticos, que neste caso somos de forma contundente, intentamos ser o máis constructivos posibles. Entón, o que pediríamos a hora de elaborar un programa de actividades dirixidas ás mulleres, ou a promoción, non sei a palabra incluso é a correcta, da muller, pois primeiro, que se fixera un estudio previo realmente cal é a configuración social e económica de que é o colectivo das mulleres no Concello, incluído, evidentemente, o tema laboral, con ese estudio que se fixera unha programación acorde esas necesidades e non recurrir ao tradicional de toda a vida, que se constituíra un Consello da Muller, porque por moito que eu diga aquí, por moito que o señor alcalde diga, realmente quen saben os problemas que teñen son as propias mulleres e as propias asociacións de mulleres, e terían que ser as que participaran nunha elaboración dun programa en condicións, que se celebre o 8 de marzo cunha temática acorde ao problema laboral que teñen as mulleres por feito de ser mulleres no seu posto de traballo, e así mesmo que se actuara o 25 de novembro en función de concienciar ao conxunto das mulleres de verdad, concienciar de verdad con actividades de verdad para intentar reducir ou poñer ese pequeno grado de area que temos que poñer todas e todos para intentar ir reducindo pouco a pouco a lacra da violencia de xénero. E por último, que se diseñara xunto co colexio, neste caso o colexio, que hai únicamente no Concello, e actividades de xies aos nenos, porque eu creo que nisso sí que estamos todos de acordo que a única forma de cambiar a sociedade para ir erradicando pouco a pouco o problema da violencia de xénero é educar os nenos, educar as nenas, non só no colexio, senón no ámbito familiar. E iso, insisto, que se fai no colexio, lógicamente, faise no seo das familias e faise na imaxe que temos que promocionar desde as institucións públicas, que temos que ser os primeiros en dar exemplo en todo o que é a
cuestión de igualdade en cada unha das actuacións que facemos. E, desde logo, na programación que se fai de actividades, eu vou chamar así porque de promoción das mulleres fai dando para nós, de actividades dirixidas ás mulleres, desde logo non se dá ningún tipo de imaxe de igualdade á sociedade, nin do inteiro, nin de ningún punto do país. Bueno, eu confirmo, por experiencia diaria, incluso por cousas que me ten ditas dunha xuíza de violencia de xénero, que si é preocupante a evolución que están tendo os adolescentes, non só pola actitude dos rapaces de intentar ver as rapazas con un sentido de posesión, senón tamén, eso dicíame a anterior xuíza de xénero, por exemplo, o rol que ás veces as propias rapazas collen de ser sumisas ante os rapaces, que necesitas é máis preocupante. Pero, dito eso, hai que dicir que tendo unha programación como esta non axuda nada a paliar. Que un rapaz vexa que se programan cursos nunha institución orientadas a que a muller seña que cosa, que cociña, que decore ou que cuide o horto, non axuda en nada. Non digo que seña culpable, non me malinterpretedes. Digo que non axuda. Aquí son moitos graus de area os que enchen a praia. É dicir, non axuda en nada a precisamente cambiar ese tipo de mentalidade. Eu alegro-me moito da defensa que fixo do seu voto en contra da moción, porque ven a ratificar todos cada un dos puntos que dixen eu, e desde logo non desmontou en ningún momento que a programación que ustedes fixeron, e pode ser, incluso podía admitirles que dicen, bueno, pues equivocámonos, ou mellor tínhamos que meter outro tipo de cursos, non podíamos impedir a entrada de homes, bueno, podía aceptar eso. Ahora, que me intente justificar ou dicirme que esa non é unha programación dun perfil totalmente, e non merece outro cualificativo, de verdade, non quero que se enfaden, nin que o tomen como un agravio, pero é unha programación machista. É unha programación machista. E nesta casa hai mulleres que pensan exactamente igual que a mí, recoñezan públicamente ou non. É unha programación machista que calquer persoa do país así o afirmará. Pero é que máis, a súa intervención que fixo, polo menos o máis relevante, porque toda é difícil de escoitar, é que para mí é a mellor propaganda que se pode facer neste caso contra o seu partido, porque é palabra tras palabra ir ratificando que está facendo unha programación dun corte completamente machista e que perpetúa a desigualdade real na sociedade da muller. É que é así, é que usted mesmo o dice, e sei que eso sí que é produto da formación que tuvemos, que tuvo usted, e que tiven eu, e que teña un pelín máis novo que vostede. Usted falou, é que a miña muller, como dixo, non me deixará ir á cociña, pero que a cociña da súa muller non é súa igual que da súa muller, porque usted non ten que ser vostede que non lle deixa a súa muller ir á cociña. A cociña é propiedade da muller, non é do home, logo. É ela a que está restringida ao espacio único da cociña. Non se dá conta que hasta cando fala, e non o digo de verdad porque hasta ele pode meter a pata nun momento dado nese tipo de afirmación, pero hasta cando fala está perpetuando a concepción da muller metida na casa para cociñar, para coser e para recibir ao seu marido cando ven nunha esforzada xornada laboral e depois de tomar os seus viños antes de ir para a casa. Está aí perpetuando. Dígame que é un error, non pasa nada. Facer política tamén é equivocarse ás veces. Pero non me diga que é unha programación acorde aos tempos nos que estamos. Eu estou criticando esta programación do ano 2016. Non estou criticando nin a 2015, nin a do 14, nin a do 12. Non estou criticando outro tipo de cousas, nin o da conciliación familiar, que se é o caso, eu vira que é necesario, xo faría, pero non é o caso, para nada. Estou criticando esta programación que chegou a miñas mans e que aparte, trouxemos isto aquí porque nos pediron mulleres. Que fixéramos algo con isto que era intolerable. Foi a palabra que usaron, e aquí o meu compañeiro pode dar fe disto, non? Mulleres do Tiro do Rei, por certo, e algunhas delas aseguro que non eran votantes do BNG, eso garantizo. Acúsanos que non estamos legitimados para vir aquí e traer isto porque somos dous homes, fomos dous homes que tratamos que do BNG, é certo. A terceira e a cuarta eran dúas mulleres, tan válidas ou máis que a nós, seguro, que podían ser as concelleiras perfectamente, exactamente igual que a nós, vamos, con toda a seguridade. Ora, eu lembro cando usted mete muller na súa candidatura, porque usted non tiña ni unha, Ni unha. Non tiña ni unha. Meteu mulleres na candidatura ao Partido Popular en Outeiro do Rei cando se aprobou a lei, pois obrigou. Mentres que a lei nos obrigou, non había ni unha en toda a candidatura. Eso, vamos, con toda a seguridade, porque sei perfectamente que acababa de vivir en Outeiro. Ni unha. Non había ni unha concelleira na corporación do Partido Popular. Cando a lei obligou a abrir por tramos, entonces sí que entraron as mulleres, que me parece, ben, se non pasa nada. Se rectificar é necesario.
Non pasa nada. Ora, non desvirtúe as nosas propostas porque coincide neste caso que dous homes somos concelleiros. Aquí houve un concelleiro solo que era home, outro concelleiro solo que era home, digo do BNG. Houve dous concelleiros, un home e unha muller, e agora coincide que hai dous homes e podía ser perfectamente que foran dúas mulleres e posiblemente na próxima legislatura así o sexa. O sea que non pasa absolutamente nada. Non me diga con eso que non estou legitimado para vir aquí e defender, neste caso, o que me transmiten. Además, neste caso é así, o que me transmiten as mulleres porque é así. Mire, dice usted que ustedes non están aquí para comer. Mire, eu voulle dizer... É doutrinar. Mire, perdóneme esta interrupción. É un tema tan grave que hasta non pasa nada porque... Non considero tan legitimado como a representar todo soio que, lógicamente, eu teño o mesmo interés por un que por outro. Comprenderá. Xa non lle falo das compañeras miñas do meu grupo político. Usted non considero tan legitimado como eu. Quero lle fazer só unha precisión con respecto á cociña. Comigo e a miña muller. Que a miña muller non me deixaría ir porque non sei cociñar. E despois diría, pero que además xa yo dicen, que despois non habrá quen coma Pois a mellor ten que ter vostede os cursos de cociña. Por suposto, pero... E non dirixir a só os homes encima. Pero danse conta, mira, de verdad, estamos falando sin actitude. Danse conta o machista que queda nun folleto, teño unha fotocopia para igual, dun concello, que o único curso onde se poden matricular os homes é o de informática. Solo, no único que poden matricularse homes tamén en informática se non te sobren prazas. Danse conta, o único curso que se ve aquí que é non sexista, que é o da informática, é onde pon que é o único que se poden matricular homes. Iso é sexismo, é machismo, é un insulto para as mulleres e, sobre todo, un torpedo á liña de flotación da loita pola igualdade das mulleres. Mira, ainda lle podo aceptar que seña sexismo, pero que non lle podo aceptar que seña machismo, en tal caso sería feminismo. Bueno, digo eu, porque vai... No, porque é o único que poden ir os homes, é dicir, o que realmente lles podía ter un valor real na sociedade é o único que poden ir os homes. Estamos falando, insisto, sin actitude, porque é un tema moi grave, é un tema moi grave, non pretendo facer desto unha cousa... Mira, é outra das precisións que quería facerle, o de dirixir e adoctrinar. Eu podo entender o sentido que usted quera darlle a esa expresión. Pero eu sí creo que hai cousas nas que hai que dirixir e adoctrinar. E no tema referido á violencia de xénero, temos que dirixir e adoctrinar a sociedade. Non pode ser que cada ano estiñan morrendo 60 mulleres por ser mulleres a paros das súas parellas. É que non pode ser. Se fora calquer outro colectivo, non quero levantar o tono porque, insisto, é que é a miña forma de expresarme a ver os sábados, mas con isto non quero faltarle o respeto a ninguén, quero insistir neso. Se fora calquer outro colectivo social, ese problema estaba resolto. Pero son mulleres, e siguen votando igual, e iso non condiciona o seu voto, por iso non se amaña o problema. Mire, a parte de que non lle contesten as mulleres é por os formas de palabra. Perdón? A parte de que non lle contesten as mulleres é por os formas. Hai mulleres que ven máis que a mí, pero bueno. É que decir que non é dirixir e adoctrinar no bon sentido da palabra, é unha obriga que temos nas institucións públicas para que a sociedade mellore. Se non estaríamos ainda na época feudal, ou estaríamos nas covas vestidos con piedras e non evolucionáramos. Hai que evolucionar, e penso hai que dirixir e adoctrinar no bon sentido da palabra, me refiro que non pasa absolutamente nada. E logo o tema do paro. Aí vou dicir tamén unha explicación técnica que creo que debese saber porque podía levar a engaño de que a situación das mulleres probablemente en Outeiro de Rei e na provincia de Lugo, non en Outeiro de Rei, é mellor que a dos homes en canto ao desemprego. É mentira. Hai unha cuestión estadística que perturba todo tipo de número con respecto ao desemprego e sobre todo cando se fala de mulleres, que é o tema do agro. A provincia de Lugo, como usted sabe moi ben que é do sector, é a provincia con diferencia que máis xente ten dada de alta na Seguridade Social con relación antes era o sistema especial agrario. Ben, agora xa vai ao réxime xeral, pero sigue sendo o agro con moita diferencia, con moita. Estou falando que hai anos, cando era o réxime especial agrario, era o 17% dos dados de alta na Seguridade Social era do sector agrario, frente á seguinte provincia que era o 5 ou 6%, non lembro que era Ourense ou unha por aí de Castela. Pasaba de duplicar moitísimo calquera outra provincia. E a maioría das persoas que están dadas de alta ou na Seguridade Social están relacionadas co agro son mulleres. Por eso, ese porcentaxe tan elevado desvirtúa toda a estadística de desemprego, porque a xente que se move ao redor dos circuitos agrarios non se dá de alta ni nen.
Por iso, o paro na provincia de Lugo nas mulleres sempre foi moito máis baixo que nas outras provincias. Non porque tuveran máis emprego fora do agro, para nada. Simplemente que é unha cuestión estadística de números, matemática, que así o indica e que cada persoa que se dedica a esas cousas o sabe. Con isto tampouco estou recriminando, que é certo que as estadísticas din que na provincia de Lugo o paro das mulleres é menor que a dos homens. Pero o único motivo é ese, porque no sector agrario, que ten moito peso, hai maioría de mulleres. Nada máis que eso, non porque esteñan moito mellor. Asegúrolle que siguen, as mulleres de Outeiro siguen non só traballan teñen menos traballo que os homens, senón que siguen ocupando aqueles traballos máis precarios, onde máis horas se traballa e onde peores soldos e condicións laborais hai en xeral. Falamos da limpeza, falamos dos supermercados, falamos do textil, etc. Igual que nos outros sitios. A situación laboral das mulleres, con respecto aos homens, a dos homens amada, a das mulleres é penosa e non se está facendo gran cousa por evitar. Eu diríais que reflexionaran un poquinho neste consenso así que temos de bon rollo, entre comillas, que reflexionan un poquinho e incluso lles pediría, se queren, que iría unha volta a esta programación, de verdad, que a cambien de arriba para baixo, porque tamén lo digo sin querer faltar iso ao respecto. Eu que me sinto moi orgulloso de onde vivo por moitas cousas, teño que dicirle que esta última semana, desde que vin isto, non me sentí para nada orgulloso de ser Outeiro de Rei e así me recordado en múltiples ocasións, para nada orgulloso. É unha programación, sobre todo chamando e promoción da muller, que se pode cualificar de vergonzosa. Recoñezan que se equivocaron, por lo que sexa, cámbiana e, por favor, den outra imaxe por Outeiro. Bueno, eu creo que está suficientemente debatida, vamos pasar a votar esta moción. Votos a favor da moción? 3. Votos en contra? 8. Non dá lugar a abstencións.